Moi boa tarde, boa noite. Aquí estamos un xoves máis nesta Liga Llogueser, a segunda Liga Llogueser que facemos nesta canle. A primeira fixémola no primeiro semestre deste ano 2024 e esta que xa empezamos a semana pasada, o xoves pasado, así que comezou ese día 12 de setembro, estamos a 19 e imos continuar coa segunda xornada que aquí imos facer hoxe. Lembrade que ao final van ser 14 xornadas en total, acabaremos no mes de decembro, faremos os próximos xoves ata ese 19 de decembro, que será a última xornada desta liga, que vai ser máis breve que aquí fixemos entre xaneiro e o mes de xuño, por razóns evidentes. E hoxe imos introducir unha novidade, porque na liga dese semestre, do primeiro semestre do ano, xogamos únicamente mapas circunscritos ao territorio galego, salvo algún caso un pouco especial, pero eran todos mapas dentro de Galiza. E hoxe imos abrir un pouco ese abano de mapas a mapas de todo o mundo. Nesta liga é a novidade especial principal desta liga que faremos unha xornada mapas galegos e a xornada seguinte mapas de todo o mundo. E as xornadas pares, pois vai tocar os mapas do mundo, e como é xornada par, a segunda, pois imos facer mapas de todo o mundo. Aquí, evidentemente, complícase un pouco a cousa, porque non é tan fácil distinguir Coruña, Vigo, Santiago, algunhas cousas así, que Tailandia, Brasil, Rusia. Pero, bueno, é parte do xogo do Llogueser, así que tamén ten esa particularidade de que evidentemente hai que ampliar un pouco aí o abano de observacións, idiomas. Aquí as pistas que van ser máis útiles evidentemente van ser distinguir letreiros, distinguir idiomas, distinguir tamén hemisferio norte e hemisferio sur, mirando por o sol, algunhas outras cousas que teñen que ver con temas culturais, aspectos culturais que valen para distinguir uns países de outros. Anda por aí Beretiño. Moi boa, Beretiño. Tailandia, podes facer cachiños en Tailandia. Moi boa tarde. Bueno, outra maneira boa de distinguir é se van pola esquerda ou pola dereita cando conducen, pero claro, tamén hai que saber moito deste tipo de xogos. Outro día, a fin de semana pasada, foi a final do Mundial de Llogueser. Foi impresionante, claro, porque esa xente debe meter tantas horas que en 3 segundos saben país, provincia, prácticamente a rúa, concretamente. Moi boas, Daranciño. Como están esas pontes belgas? Como están? Están preparadas? A ver que saen para arrancar. Está facendo aquí a Dranciño un avance tamén de como imos empezar hoxe. Hoxe imos empezar con este mapa de cidades que empezan pola letra B. Pero antes de empezar, como facemos sempre na Liga, xa, por costume, repasamos como está a clasificación despois desa primeira xornada disputada o pasado xoves día 12. Ludetea en cabeza, con 77 puntos, vai de primeira. Dio Rodre segundo 75, Dos do Rei 45, Xorxe 40. Son as catro persoas que participaron nas partidas da semana pasada que conseguiron puntos. Así que esa é a primeira clasificación, que pode variar moito, por suposto, en 14 xornadas pode haber moitos cambios. Así que veremos como queda cando remate esta segunda xornada. O mapa que estaba aí dicindo aí a Dranciño, o mapa, aquí temos, vale, o mapa que imos xogar. Moi ben, Adranciño. Grazas, Adranciño. Pois é o que decía, a Adranciño. Imos facer este mapa e é unha pista moi boa porque dentro da dificultade de atopar un lugar en todo o mundo, sabendo que a cidade na que estamos empeza pola letra B, pois descartamos moitas, non? Así que creo que para empezar é un mapa que pode estar ben. Vou poñer un poquinho de música en baixinho para que non nos moleste. Xa digo, todas evidentemente ubicacións urbanas e en cidades, eso, xa digo, que empezan pola letra B, que no mundo hai bastantes. O mapa ten 185 cidades. Están as máis grandes ata algunha que é un poquinho máis pequena, é dicir, vai ordenado un poquinho desde da maior de todas ás 185 primeiras, poderíamos decir. Vou vos poñer aí o enlace para que podades entrar a xogar.
Xa sabedes que é gratuito, evidentemente, que non hai que registrarse en nada, simplemente entrar, poñer o nick e xa aparecedes aquí na partida. Me pasa o volume, creo que está un poquinho alto. Este é o primeiro mapa que imos facer hoxe. Moi ben, Adranciño. Hai unha que vai ter os Xogos Olímpicos en 2032. En 2032. Pois non controlo esa, Controlo só a seguinte, a dos próximos Xogos Olímpicos, pero a 2032 non sei onde é. Así que ahora deixasme aí o enigma de cal será. Pois, si empeza por B, estará seguro. Bueno, se é unha cidade que vai ser olímpica, ten que estar seguro. Moi boas, Gio Rodre. Aquí temos a Gio Rodre, que é o actual segundo clasificado da Liga, con eses 75 puntos, así que outra oportunidade para Gio de sumar máis puntos e poñerse de primeiro, incluso, nesta Liga. Non sei se hai alguén máis para empezar. A veces a primeira partida a xente vai entrando así un pouco máis tarde, e vais unindo despois para cara ao final. Pero se xa temos dous contrincantes, pois xa podemos arrancar. Non sei se hai alguén máis. Mira, mi bretiño, pode ser Brisbane. Bueno, claro, Brisbane é onde se van facer os Xogos Olímpicos, Sí, esa é a resposta da pregunta de Adranciño. É dicir, vanse a facer outra vez en Australia? A verdade non, digo sinceramente non tiña controlado esa... Sí, en Quebec. O de Quebec sí que me descoloca aí, porque Quebec... bueno, Quebec, que se van a facer os xogos de verán, os xogos de inverno, ou algo así, pode ser. Non sei, foron os de París e esa... Queensland, sí, en Australia. Pois a mellor aparece Brisbane. É verdade que aparece no mapa, evidentemente. Brisbane pode ser. Pode ser unha delas. Arrancamos. Non sei se Beretiño, se queres aí entrar. Se queres entrar a xogar, pois xa sabes, aquí non se lle pide a ninguén nin DNI, nin nada. Entra un se quere. Damos entón. A ver, Adranciño, Gio, a ver quen gaña este xogo. Arrancamos aí. Lembrade, cidades que empezan pola letra B, de todo o mundo. Estás aí ocupado, vale, pues nada, Bretiño. Xa bastante fácil, estás a varias cousas, Aquí temos esta cidade, a ver se Adranciño Gio, a ver quen se aproxima máis. A verdade é que por isto aquí non hai ninguna B, así que espero que non sexa un fallo. No letreiro de aquí abaixo destas letras, B non hai. Dataraneng... Bueno, é difícil de pronunciar isto, Dataranengputr. Un edificio aí inmenso, hai algunhas pistas. E como tamén podedes movermos usando as flechas, pois en 80 segundos, pois o mellor dá para topar algo. Sen usar Google, evidentemente. Que aparte agora Google, como no novo navegador, pon as cousas moi fáciles para buscar, é un pouquiño anti-GeoGuessr o Google Chrome. Pero evidentemente a graza está en buscar pistas, paisaxe, a veces as árbores tamén poden valer para identificar por lo menos que zona é. Gio xa marcou, falta Adranciño nos últimos segundos. Non sei se entrou Adranciño ou non. O estaba buscando, si, Adranciño entrou no último momento. Ahora, fostes a India, tiña bastante sentido que fose na India, bueno, era tropical, pero era en Batam, que non sei se pertence, esta parte nunca controlo moi ben, se pertence a Malasia. Onde é isto? A que país pertence esta zona? Isla Riau, é Indonesia, si, non é Malasia, é Indonesia. Unha cidade quizás non moi famosa, pero seguramente que se miramos a poboación, seguramente é unha cidade poboada, con moitos habitantes. Vos dicía que están as 185 primeiras en poboación do mundo. Era un pouco difícil esta primeira, así que bastante fixestes con poñer máis ou menos na zona. Adranciño un poquinho máis cerca, por eso ten algúns puntiños máis. Vale, imos coa segunda, esta foi Batam, e imos ver a segunda cidade cal é. Esta parece máis europea, non?
Ollo que aquí temos unha cousa, si está máis europea, pero temos un problema porque é unha fotosfera, co cal non temos posibilidades de movernos, só podemos facer a panorámica alrededor a ver si por iso, polas casas, por esta igrexa, catedral, non sei moi ben como definila, es por estas persoas mirando, a ver si sodes capaces de marcar que cidade pode ser. Que cidade pode ser. Se sodes capaces de acertar país, despois as cidades dentro do país, pois é máis fácil, porque claro, a mellor non hai tantas que empecen pola letra B. De feito, hai algún país que busquei e non atopei ninguna. En cambio, noutros, moitas. Tamén ten que ver coa toponimia, co idioma do país, por suposto. Algún país en que creo que non hai ninguna, por lo menos grande. A ver esta, onde marcades? Onde pensades que pode ser? Que cidade pode ser? Ten aspecto de un país, non? Se marcamos país, sí, tía aspecto de Francia, non? E era Bourges, que debe de ser así como se pronuncia, non? Bourges, unha cidade grande, era a catedral de Saint-Étienne de Bourges, no centro máis ou menos de Francia. Fostes a Bélxica e aquí a Eslovaquia, Hungría. Vale, ben, acertastes o país, pero bueno, Europa, por lo menos o continente. Moi ben, Adranciño vai en cabeza e Io vai de segundo. Terceira cidade que empeza pola letra B. Unha estaba en Indonesia e outra en Francia. E agora, a ver onde está esta. Bueno, aquí hai letreiros. Pero eu pensei que era Reino Unido por haber os coches de Secheiro. Claro, exactamente. Ao final tens que facer aí un proceso de descarte, non? Se ten este aspecto, pode ser esta, pero se ten este, eliminamos. Hai un procedimento. Ir razoando con descartes. Pero claro, en 80 segundos. Bueno, aquí temos letreiros e os letreiros están en español. A ver que país é este, que cidade é. Que cidade que empeza por B é a que estamos vendo nesta imaxe. Ás veces a roupa da xente pode axudar, pero, bueno, eso... Sí, a veces pode axudar ou confundir. Ollo, porque aquí hai moitas pistas que un pensa que sí e mellor non. Vendo isto... A ver que sitio será este, que sitio pode ser. Onde estábamos? Barranca, mira, atopaches aí, atopou aquí a cidade. A cidade de Barranca, estamos en que país é isto? Perú. Bueno, fostos os dous a Perú, vale, moi ben. Os dous a Perú, e el aquí Gio foi o capaz de atopar Barranca. Había o de Paramonga, é verdade, que aparecía tamén un letrero que poña Paramonga, unha especie como de estatua, así que estabades aí moi no sitio. Aranciño sigue en cabeza polas de antes, pero Gio recortou aquí a vantaxe, así que queda a cousa para o final. Agora está a cousa igualada e quedan dúas cidades, a cuarta e a quinta. Cuarta cidade. Cuarta cidade. Aquí será por falta de letreiros, non vai ser, por falta de letreiros. Ahora, entendelos é outra cousa. Pero a cantidade de tendas que hai por aquí... A ver, aquí. A ver que sitio é este. Quen saiba idioma, mellor pode ler aquí o idioma. Unha rúa ben comercial.
E aí hai un templo ao final, así que moitas cousas que ver. Dio xa marcou. E Adranciño que vai sempre aí no límite para aproveitar o tempo ao máximo. Moi ben, pois estamos en Taiwán, non? Taiwán, tamén dio aquí, que mos en cabeza, era Taiwán, Beigan, outra cidade máis da... Estaba en chinés, o sea, tamén era probable irse a Beijing, seguramente a mellor tiña sentido ir a Baoyi. Aquí sí que hai varias cidades que empezan por B. Adranciño foi a China e Gio acertou a illa de Taiwán, que tamén está en chinés, e a cidade non, pero sí a illa. Así que, agora mesmo, na última, Gio vai en cabeza e Adranciño vai de segundo. Ollo que en este mapa, claro, como podemos marcar sitios moi diversos, pois debe ter 3.000 puntos de vantaxe no mapa da provincia de Pontevedra, pois xa é victoria segura. Aquí non tanto, aquí pode cambiar a cousa, así que na rolda final imos ver se Gio consegue manter a vantaxe ou Adranciño aproveita. A ver, que cidade é esta? En que idioma está isto? E que cidade é? Había algún cartel en inglés que daba pista do país. Ah, mira. Eso sí que non o vimos aí na primeira mirada, eu non ollei ese cartel que había, que axudaba a identificar que era Taiwán a cidade de antes. Mira, aquí temos un canciño. O can ven directo o coche de Google. Bueno, can, un non, hai dous. Pois agora que vexo aquí os cans, creo que é o país onde máis cans hai soltos, ou un deles, creo, estou falando así, pero quéreme soar algunha noticia, se non me equivoco de país, onde máis cans abandonados hai. Pois mira, aquí, abandonado non sei se este está abandonado, pero os outros parecían abandonados. Os que se vían antes por aí. Yo ten algo que ver, a mellor tamén pode valer de pista. Aquí saber idiomas dá puntos, saber idiomas aquí pois sí, era o que eu pensaba. En Turquía, tamén fostes a Turquía, pero a verdade é que en Turquía, como vedes, hai bastantes cidades que empezan por B. Bursa, esta que cidade é Bilecik, pero non era esa, era Başakşehir, que hai un equipo de fútbol por aquí, pero hai algunhas máis por aquí, por o sur. Algunhas máis por aquí, Bodrum, que tamén é moi grande, e algunha máis. É un país que ten bastantes Batman tamén. Batman, que é un nome curioso, non? Para unha cidade dun país. Dio aproveitou esa de antes para ponerse en vantaxe. Así que Dio suma eses 20 puntos, xa ten 95, cos 75 do outro día, e Adranciño, que outro día non participou, pois suma os seus primeiros puntos da liga, son 10 puntos para Adranciño. Así que agora mesmo, na liga, vai en cabeza Gio Rodri con 95 puntos, Lutetea 77, Dos do Rei 45 e Sorse Adranciño 40 puntos. Moi ben, pois fantástico. Non foron cidades fáciles, a verdade é que non saíron as típicas cidades Boston, Barcelona, eu que sei, algunhas deste tipo, Berlín, que podían ser máis fáciles. O xogo foi un pouco caprichoso, elevounos a cidades que empezan por B, pero non precisamente as máis coñecidas. Logo, creo que de todas, non sei cal podíamos decir que é coñecida, pero creo que ninguna así especialmente. Bueno, amoso vos a roda para que podades elexir, aquí a teño. Vale, a ver, claro, como é a primeira vez, a mellor aí non se distingue moi ben. Na segunda partida, como facemos sempre, elixe quen gañou, así que Gio Rodri é quen ten que elixir o mapa da segunda partida. Elixe o que así é máis entretido. Moi ben. Entón, nesa lista hai un montón de mapas. Sabes que non é moi cómodo de ver. Hai mapas de países, se queres elixir un país en concreto, hai mapas de bandeiras do mundo, no cal sempre vai aparecer unha bandeira, mapas de museos, mapas de ríos, sitios famosos. Se és capaz de ler aí na roda algún mapa que te chame a atención, tío, o que ti decidas é o que imos marcar para a segunda partida.
como son mapas novos, porque os de Galicia os tiñamos un poquinho controlados, porque é o que xogamos sempre, pero estes son distintos, así que o de ríos, veña, moi ben. Pois imos co de ríos do mundo, tamén son ríos importantes, non? Son ubicacións nas ribeiras dos grandes ríos, creo que dos 25 ríos máis importantes por longitude ou porque pasan por moitos países, bueno, ríos coñecidos, ou polo menos dos máis coñecidos. Vale, pois vou ir primeiro terminar este xogo que se quedou de antes, aí está aquí, o Adranciño, moi ben, os dous. Continuamos e cambiamos o mapa e buscamos ese de Ríos do Mundo. Ríos do Mundo. Estou precisamente fíxeno porque estou en clase co meu grupo eu son mestre de primaria e o meu grupo de quinto de primaria estamos investigando sobre ríos do mundo. Vamos a elegir 5 para investigar sobre eles, a ver cales elixen. Estamos aí no proceso de votación. Convidamos que hai máis xente por aí por se anima, que a xente se anime a xogar, que cantos máis somos máis entretido, aquí non se pide nin que cartos, isto é gratuito total, e máis, é tan gratuito que quen gaña a liga pois leva un premio, non está mal, porque un vale de 200 euros para o gañador ou gañadora, 200 euros para o primeiro, 100 euros para o segundo, 50 euros para o terceiro, un vale na librería Abrente de Bueu. Se alguén se anima a entrar, a sumar puntos, pois fenomenal, senón arrancamos esta segunda partida. Van a aparecer, xa digo, imaxes, sitios que están nas ribeiras, proximidades dos ríos do mundo máis importantes. E trátase de sinalar no mapa o lugar máis preciso. Non fai falta ser no sitio exacto, porque canto máis cerca, evidentemente, máis puntos sumamos. Bueno, vexo que ninguén máis anima, dámoslle, e non facemos esperar máis a Dranciño e Guío, que para eso están aquí, para xogar. Arrancamos aquí co dos ríos do mundo. Iba a dicir ríos galegos, pero é porque estou afeito sempre ríos galegos. Aquí a mellor tarda un pouquiño en cargar imaxes, non vos preocupedes, porque algunhas imaxes, evidentemente, tan cerquiña dos ríos, pois non pode ser Google, o coche de Google, porque o coche de Google aquí non chegaría. Así que temos, eu creo que unha imaxe suficientemente clara como para poder distinguir algunha cousa e pensar en que río pode ser este. Non é un río calquera, non o vedes, ata polas barcas casi se podía identificar que río pode ser. Podes facer zoom, tedes tamén os 80 segundos para tratar de identificar a zona, país, que río pode ser. Claro, nun río, se son ríos longos, pois evidentemente acertar o sitio exacto do río é prácticamente imposible, ou casi imposible. Pero como é un xogo de competición, ao fin e ao cabo, pois con quedar máis cerca que o contrincante, pois levades a victoria da partida. Están aquí ahora mesmo Adranciño e Gío, Rodre, pensando onde pode ser, que río pode ser este. Son ríos importantes do mundo, non son ríos pequenos, é un río importante. Marcastes aí, a ver agora, resolvemos, imos ver onde estábamos. Pois era Río Nilo, o Río Nilo, fostes ao Río Nilo, fostes ao Cairo, que tamén tiña sentido. Isto era no Río Nilo, pero máis río arriba, estábamos en Asuán, esa imaxe que se vía desde aí. Asuán, Egipto, Río Nilo, que ten máis de 5.000 kilómetros, así que, bueno, acertar o sitio exacto. Marcastes en sitio parecido, así que tedes puntuacións tamén parecidas. Adranciño un pouquichiño máis cerca, por eso vai de primeiro. Pero casi podíamos decir que a primeira foi empate. Moi ben feito, era o Nilo, sí señor. Segundo río. Aparte non se van repetir os ríos porque fixen un de cada río unha diferente, así que non hai dous no mesmo, así que o Nilo descartado. De todas maneiras, este está claro que o Nilo non ia ser, non? A ver aquí se vos podedes mover, buscar pistas, que río é este que pasa por aquí, en que sitio estamos. Quizáis en 80 segundos dá para identificar o lugar, a cidade e o río no que estamos vendo por aquí. A ver que río será este. O primeiro foi o Nilo e o segundo ímolo desvelar en 30 segundiños. E
a xente que anda por aí se quere entrar na próxima, pois, a sabedes, entretido, pasamos aquí un tempo, aprendemos cousas que tamén ten esta cousa de aprender, ou recordamos sitios que a mellor visitamos algunha vez, ou se non os visitamos, pois entran gañas de visitalo, polo que vemos aquí, e está ben. Por un lado, aprender e recordar sempre está ben. Últimos segundiños. Estábamos en Turín. Acertastes aí? Moi ben, aquí Adranciño, exactamente, xusto a ponte. É o río Po, que é un río que nace nos Alpes e pasa por Turín. Adranciño acertou a cidade, e Gio tamén acertou o país, e o río incluso, pero fostes aí un poquinho a zona de Pavía, Piacenza, máis por aquí, pero bueno, o río identificado era a cidade de Turín. Pareceme curioso que fora a única cidade que atravesa o Po. Claro, a cidade así que atravesa o Po. Pasa tamén por esas cidades, pero cidade grande, Turín, non? De todas as que polas que pasa. É o gran río da cidade de Turín. Moi ben. Outra vez identificados os dous o río correcto, pero en lugares diferentes. Así que Adranciño aquí consigue un pouco máis de vantaxe, pero tampouco moita. As demais ou están nunha ribeira ou noutra. Exactamente, un dun lado do outro. Pero aquí hai a ponte, que hai parte da cidade, a gran parte da cidade está dun lado, e hai aquí, eu, a vez que estive en Turín, hai moitos anos, estive nun albergue por aquí. Estive aquí dormindo nun albergue e acórdome que tiña que cruzar a ponte para ir ao centro de Turín. Xa destos hai pois máis de 25 anos que non vou, así que... Pero bueno. Moi ben. Río Nilo, río Po, e o terceiro río, a ver onde estamos. Está unha imaxe espectacular, porque está tomada desde unha lancha en la que hai bastante xente, por certo. O que, como dicía antes, o sitio exacto do río, bueno, isto prácticamente é imposible, pero topar o río, quizáis sí, pola paisaxe, pola forma de aspecto que ten este río bastante peculiar. Así que a buscalo no mapa. E a ver se o topades. Esta cousa igualada, moi entretida, este duelo aquí, duelo no río X entre Adranciño e Gio Rodre. A ver que río é este. Pode ser o Sil. Ten pinta de Sil. O catamara que vai polo río Sil. Ali en San Estevo de Ríos de Sil, de Rivas de Sil, a Veleda, que chega a ponte. Río Colorado, pero non é fácil atopar. Bueno, aquí, sí, Gio foi máis próximo, por iso se pon de primeiro. Atopar aquí a veces aí o río non era moi fácil. Era en Cañón, era nesta parte do río Colorado, nos Estados Unidos. Así que levamos... Bueno, parece que o xogo aquí quiso facer un repaso, unha panorámica mundial, porque pasamos de África a Europa e agora a América, así que está claro o que queda. Sigue esta progresión. Ben, moi ben os dous aquí atopando o río, pero, xa digo, difícil no mapa de ríos identificar o sitio exacto, así que tamén xoga un pouco a sorte ou zonas que mellor podemos identificar mellor. Moi ben, estamos no terceiro, cuarto río, quedan dous, este e o quinto. O cuarto río será, tarda un poquinho en cargar, tamén temos unha imaxe destas fotosferas de 360. Que curioso este, hai un río e aquí hai como unha especie de banco. Bueno, unha especie non, é un banco para sentarse, dous bancos realmente, como unha especie de marquesina. Aquí hai detalles decorativos que quizáis poden ser pistas de algo, non sei se... A vegetación, as casas... Lembrade que os que saíron xa non poden sair, así que non pode ser nin o Nilo, nin o Po, nin o Colorado. Ten que ser outro diferente. Outro río diferente.
E o río tamén aquí bastante ancho. Moitas palmeiras, aquí será por palmeiras. O que temos os de eucaliptos aquí teñen de palmeiras. De todo alrededor é palmeiras. A ver cal é. Agora non me acordo de cal é este. A verdade que non recordo. Teño que... Dio foi a India, pensou que podía ser o Ganges, non? Ganges. E Adranciño buscou o Níxer. Vale, eran dos ríos tamén importantes que tamén aparecen no mapa, por suposto, pero estamos no Éufrates, creo, Éufrates ou o Tigris, Éufrates, o río Éufrates. Bueno, o Tigris e Éufrates son ríos moi importantes históricamente, como ben sabedes, porque aquí naceron as primeiras civilizacións. A escritura realmente nace por aquí, a escritura dos sumerios, se non me equivoco, e Adranciño seguramente sabe máis que a min destes temas de historia, un pouco historia, neste caso a historia antiga, non medieval. É un río moi importante e tamén bastante longo. Así que ben pensado zona, pero non era o que vos marcastes, así que vaya igualdade, tío en cabeza, pero nada, por eso, por uns puntiños, por 300 puntos de diferenza, así que na última vaise decidir esta segunda partida da xornada. A ver cal é o seguinte río. Este era Éufrates, pasamos a este. Cos sumerios, sí, ¿no? A escritura cuneiforme, se non me confundo. A famosa, por exemplo, a epopeia de Gilgames, que foi quizás a primeira historia así escrita, primeira obra literaria escrita desa maneira tamén, claro, escribían en táboas de arxila, non en papel, nin en papiro, nin en pergamino. Moi ben, esta, bueno, non dou pistas, pero aínda que está dentro do río tamén, hai un barco aquí, bastantes turistas, podese identificar. Esta sí que se pode identificar, porque o edificio é bastante peculiar, bastante chamativo. A ver se sodes capaces de saber onde estamos, en que sitio estamos. Un día bastante nublado, se estivese aquí Pablo diría que pode ser Lugo, porque o ceo está encapotado completamente. Pero estas igrexas con estas formas en Lugo creo que non as hai. Últimos segundos. Aquí vai andar a cousa moi, seguramente moi sustiña. Moi sustiña. Viena, Budapest, Adranciño acertou a cidade. Viena tamén valería polo río, porque o río Danubio, que é o río que pasa por 10 países distintos, atravesa tanto Viena como Budapest, pero o sitio no que estábamos era Budapest, e o edificio que estábamos vendo aí, se non me confundo, é o Parlamento húngaro. Creo que é o edificio do Parlamento que se ve deste lado, deste de aquí. Así que estamos no Danubio, pero na cidade de Budapest, capital de Hungría. Así que moi ben polos dous, aquí levou a victoria a Adranciño. Case fun a Hamburgo ata que atopei a bandeira de Hungría. Atopaches a bandeira de Hungría. Vale, moi ben. Esa tamén foi aí a fortuna de atopar a bandeira que o distingue. Así que ese río, é verdade que pasa por Budapest, pasa por Viena, pasa por Belgrado, por un montón de sitios máis, porque é o río máis longo do centro de Europa. Non de toda Europa, pero sí do centro de Europa. Ben, imos sumar os puntiños. Adranciño suma eses 20 puntos, ten 30, e Lío Rodres suma 10 e ten 105. 105. Moi ben. Lío Rodre encabeza con 105 puntos e Adranciño pois vai sumando os seus primeiros na liga entre a partida de antes e a de agora. Imos coa terceira partida, e a terceira partida, vamos primeiro a terminar o xogo. Adranciño neste caso gañou. Está moi moreno aquí Adranciño, Adranciño foi á praia, está moreniño deses días de praia. Quitamos aquí isto. E agora imos, como sempre, coa nosa partida especial, a partida das complicadas. Vou dar o enlace antes por se alguén se quere unir, ou se alguén quere entrar non ten o código, non pode entrar. E imos preparar esa partida que facemos todas as jornadas, que é a de non moverse. Así que pecho aquí, cambio a configuración, movimento permitido non,
non se pode facer zoom nin panorámica, así que ollo con esta, que esta vai ser en especial. Tamén que engañe leva 40 puntos, así que unha cousa vai pola outra. Mapa, pois imos coa roda dos mapas de antes que tiñamos por aquí e imos darlle a roda a ver que mapas hai. Son mapas todos novos. Estamos estreando a nova roda de mapas mundiais. Algúns son meus e outros non son meus. É dicir, hai de todo aquí. Hai mapas feitos por min e hai mapas collidos de outros usuarios. Pois imos este que é un poquinho raro. Unha cousa que se me pegou a mí un día das toleadas que un ten a veces. Facer un mapa de gasolineiras, gas stations, tamén poño así para que tamén en inglés ou estarán, hai xente que o xoga de outros países. Gas stations, gasolineiras de todo o mundo. A ver se identificamos as gasolineiras. Non sei se pensabades estar o 19 de setembro ás 8:30 xogando a identificar gasolineiras nun mapa, nun xogo en Twitch ou en YouTube. Imos cambiar aquí de pantalla, imos coa de sempre, cambiamos ese e buscamos o de gasolineras. Non quero que haxa moitos de gasolineras. De feito, non quero que haxa ninguén que este tan mal da cabeza como estou eu. Vale, temos que tratar de acertar gasolineras simplemente coa imaxe fixa. A ver se polo menos o país podes acertalo. Lembrade que son 40 puntos, que non está nada mal para escalar na clasificación. Este promete de que vamos deixar aquí os ollos ou a cabeza, ou as dúas cousas. Claro, hai algo de idioma, non moito. Os coches tamén a veces, ollo que os coches son unha boa pista, tipo de coche, nalgúns países máis que noutros. Pero claro, isto si aparece letreiro cos prezos, pois outra pista boa tamén, evidentemente, pero bueno, non digo máis, porque ao fin e ao cabo, como tampouco vos podedes mover, pois realmente non temos máis pista que a que estamos vendo. Aí hai un letreiro, pero non se pode aumentar máis. Como non permite aumentar, temos que xogarlo un pouquiño a sorte. Non parece que estemos na gasolineira aí de Santiago de Romero Donaio, creo que non é. A mítica, que todo mundo, creo que toda Galicia coñece esa gasolineira, pero creo que non é esa. A ver quen queda máis cerca, aínda que sexa a 3.000 kilómetros ou máis. O mellor non, o mellor estades aí xa no sitio. Bueno, pois vos estivestes aquí alguna vez ou que? Sabíades que de Estados Unidos, pero mira que Estados Unidos é grande. O sea, cheirouvos a Estados Unidos, pero cheirouvos tamén a zona de a Galuresa esa, a de Santiago. Vos isto xa o controlades, pilotades ben isto, Era Louisville, creo que isto é, Kentucky, aquí onde se divide, onde se separa Kentucky de Indiana. Era moi verde, así que tiña que ser. Bueno, pois quedou Gio por diante, ben, moi ben, pero por pouca diferenza, porque marcastes tamén pola zona. Así que parecemos moi yankee a cousa. Moi ben. A primeira casi hai un empate. Empezamos con igualdade. Imos ver que outra gasolinera temos aquí. Ostras. Se controlades tamén compañías petrolíferas de algún sitio, Biopetrol, e outro pon BCP 24 e pon HRS, ollo, bueno, hai algunha pista, non é que estés completamente a cegas, non é unha gasolinera sen máis, casas por aí por un lado, hai unha, non sei se é unha farmacia ou algo no fondo, os coches, unha furgoneta, unha señora aquí cruzando que leva presa. Hai detalles, hai detallitos. Como estades na racha, ides ter que acertar país, senón o outro vai levar os puntos. Adranciño, Gio aí marcando, estará marcando outra vez o mesmo país, o país que é ou non.
ou están indo a sitios moi distintos? Imos velo. Imos ver. Que marcastes e que sitio era? Bueno, fostes a Suramérica, Gio, que está máis cerca, marcou en Paraguai, era Bolivia, estábamos en Santa Cruz de la Sierra, en Bolivia, así que estábamos nunha gasolineira boliviana, nunha cidade importante de Bolivia. Adranciño marchou a Venezuela. Bueno, Venezuela, claro, petróleo, pensamos en Venezuela tamén, non? Gasolineira Venezuela parece que vai un pouco unido, non? Pero era Bolivia, así que Paraguai queda máis cerca, por eso Gio ten algúns puntos máis que Adranciño. Nesta sacou un pouco de vantaxe Gio. Pero quedan 3, a 4 e a 5. Terceira gasolineira. Hai aquí letras. Que letras son estas? Que idioma será este? Temos aquí anuncio e tamén cosas en inglés. A gasolineira ten aquí como un aparcamento. Bueno, xa se ve que non é unha cousa así un poquinho especial. Creo que a clave está aquí nesas letras. Ese alfabeto. Identificar ese alfabeto é a clave da historia. A mí some o alfabeto de xogar o GeoGuessr. Non é porque eu saiba ese idioma, ni moito menos, pero vendo esas letras que aparecen máis veces, polo menos o país, quizáis sí. Quizáis sí. Porque o McDonald's, pois, evidentemente, non nos dá moita pista. McDonald's hai en tantas partes. Na M de McDonald's, exactamente. Digamos aí, na M de McDonald's non distinguimos nada, porque aí sí que podía ser Santiago tamén. Santiago, Ourense, Vila García tamén. Así que... A ver, onde fostes con esas letras, onde vos levou eso das letras? Fostes por máis lonxe, pensastes que podía ser no sudeste asiático, fostes a Myanmar e a Tailandia. Bueno, tamén teñen letras semellantes, aí tedes tamén o alfabeto, pero se non me equivoco era Xeorxia. Estamos en Xeorxia, mirade como son as letras tamén dos sitios, parecíanse un pouquiño de gasolineira, e aí estamos en Tbilisi, que é a capital de Xeorxia. Así que estábamos máis cerca. Gio mantén a vantaxe porque a puntuación máis ou menos non variou. Marcastes aí lonxe. Vale, esta tamén era difícil, pero sabedes. Era máis próxima a nos. Cuarta gasolineira. É unha foto un poquinho borrosa. Vemos aí un pouco as casas aí ao fondo, o nome da gasolineira, por menos da empresa, da marca, un pouco máis. A verdade é que esta se fose máis nítida, creo que daría boas pistas, pero sendo tan borrosa, complicado. Esa marca de combustibles ou de... Nin idea onde pode ser. As casas do fondo tamén, bueno, tamén estou fixándome aí co que se ve aí no fondo, non? E o tipo de coche tamén. Aparecen uns bons coches aquí, coches de alta gama, non sei que sitio é, pero hai un coche aquí, o da lá tamén, bueno. Lanzastes aí a voso triple e a ver si coincide. O chou, exactamente. Aí imos coller esa expresión aí de Gio Rodri. O chou e a ver si hai sorte. Claro, é que, a ver, estábamos nunha gasolinera de Lituania. Pero, bueno, fostes a Chequia, Alemania, era Klaipeda en Lituania. Klaipeda, aí esa Circle K. A mellor é unha empresa que hai en Lituania de gasolineiras ou de combustible. Difícil esta. Pois Lituania. Vale, ben, seguimos un poquinho como no anterior. Gio vai en cabeza, Adranciño vai de segundo, pero queda a última gasolineira para identificar. Aquí están os puntos en xogo. Vale, bueno, aquí hai letreiros, aquí hai pistas, Aquí hai unhas pistas.
E vese máis nítido tamén, e iso tamén axuda. Onde pode ser? Onde pode ser esta gasolineira? Aquí vemos a sombra do coche de Google. Pero aquí sí, aquí xa se pode un afinar un pouquiño por idioma e por algunha cousa máis que hai por aí. Así que oportunidade para poder acertar. Van ser 40 puntos para quen gañe e 20 puntos para quen quede de segundo nesta partida. Adranciño se marcou e Dio está pensando que pode ser onde podemos estar. Ya me marcou aí. E imos ver, se marcaste subeso aquí Unión, este escudo que é Unión de Berlín, o equipo de fútbol. Pero non sei se será Berlín. Era Berlín, precisamente. Entón, aquí o fútbol podía axudar, porque ese é o escudo dun equipo de fútbol. Precisamente, Adranciño aí, non sei se foi por ese motivo ou por outro, acertou a cidade. Estábamos en Berlín. Agora sí que podía aparecer tamén no mapa anterior da letra B. Era unha gasolinera de Berlín, Unión Zapfstelle. Así que máis cerca, pero aínda así non lle valeu para poñer de primeiro. Por pouco, Adranciño na última aquí, colliches puntos, acercacheste bastante a Dio, pero non o suficiente. Dio aproveitou aí as anteriores, por eso le leva a Dio a victoria nesta partida. Son 40 puntos para Dio, o sea, son 145, e 20 puntos para Adranciño, son 50 puntos para Adranciño. Moi ben. Foi complicado ou non foi tanto? Bueno, na primeira, complicado nada, que marcastes prácticamente o sitio. Na de Estados Unidos, dominades máis Estados Unidos, E iso que é un país no Llogueser que realmente creo que a veces se engana bastante porque pensamos que coñecemos. Aparece un sitio e despois non era, marcas nun lugar que pensas que se parece a ti, isto debe ser a zona de Pensilvania, non sei que, e depois é xusto no outro lado. Pero bueno, eso pasa porque a inmensidade do país é lógica. Había moitas rancheras tamén, os coches, tamén axudou aí o tema dos coches, non? Identificarlo polos coches. As rancheras que en Estados Unidos hai moitas, non? Ese tipo de coche teñen ali, creo que todo o mundo nace casá con un coche dese tipo, non? Típica Ford, non sei que, bueno, e outras Toyotas tamén que teñen moitas, non? Non somente Ford. Vale, pois imos coa roda outra vez, imos a ver que mapa xogamos esta vez. Xa de moverse, a ver que toca, a ver se toca un dos meus tamén ou outro collido de Llogueser, da comunidade de Llogueser. Vale, ben, pois este precisamente non é meu, este é un mapa de alguén que fixo o traballazo de buscar imaxes tomadas por drones ao longo do mundo, 36.000 imaxes, así que imos buscar imaxes aéreas, que tamén está moi interesante, a veces é difícil por a imaxe aérea identificar o lugar, pero bueno, soen ser imaxes bastante chulas, así que imos buscalo. Buscamos teño que pestaña, perdoade que estaba aquí liándome eu, compartir pestaña, imos buscalo porque non é meu, así que vamos ir aquí, cambiamos e buscamos ese, como era, dron, como se chamaba, que non tiña aquí o nome. Bueno, o meu non o teño controlado. Drone World. Vale, Drone World. Vale, vamos a buscar aquí Drone World. Hai varios que teñen este nome, pero imos buscar o que ten máis. O que ten máis. A Drone World. A ver. Este de 36.000. Vale. Está aí, dale, ben, vale, non estaba topando aquí, cando non é o meu non o teño tan controlado. Configuración, cambiámola, poñémola como antes para poder movernos. A mí daqui neste caso, bueno, tampouco vai ser moi... Bueno, vai permitir facer a panorámica, pero moverse no sitio non, porque se son imaxes de dron, que seguramente é imposible. Vale, convidamos por se alguén que quere unirse, arrancamos esta partida de imaxes aéreas, a ver que aparece por aquí. Eu tamén estou un poquinho intrigado, a ver que pode ser.
que sitios poden aparecer e que imaxes son. Espero que sexan boas imaxes. Iniciamos aí o xogo. A ver que aparece por aí. Vale, bueno, temos aquí a primeira imaxe aérea. Parece mar ou lago. Podedes facer panorámica, podedes facer zoom. E a ver se sodes capaces de identificar, como sempre, por as pistas que pode dar, aspecto da cidade, edificios, vegetación inexistente ou escasa. Onde pode ser isto? Bueno, aí, co zoom ainda se pode aproximar bastante. Só faltaba que houvese un letrero aí, unha especie como de lona, que dixera en que cidade estamos. Aquí o compás non é moi fiable, é dicir, se vos guiades polo compás este que isto sexa norte, non é moi fiable porque só é fiable realmente nas imaxes de terra de Google. Aquí pode ser que sí que estea orientado así ben, que isto fose xa norte, claro, isto sería oeste, pero pode que non. Unha zona de costa, que hai un porto. Non sei que sensación vos dá. Bastante seco por aquí, non? Bastante seco. A ver que sitio pode ser isto. En que sitio podemos estar? Bueno, era en América, estábamos en Perú, seco, porque esta zona é bastante seca. No sur de Perú, isto é Perú ainda, ou é Chile? É Chile xa, non? Sí, non é Perú. Estou aí confundido aquí. No límite entre Perú e Chile, pero xa en Chile. Chile, este norte de Chile, que é moi seco. E vos marcaste, bueno, fostes a África, Marrocos, bueno, fostes a sitios tamén que teña un pouco aspecto de eso, de áridos, non? Pero era lonxe. Aranciño, o primeiro, e o segundo. Foi complicada esta foi difícil. A ver se outras, as seguintes son así. A ver isto, Bueno, temos aí unha estrada, hai coche, hai sinal, hai letreiro, hai coche con matrícula. Hai coche con matrícula. E un bosque. Tamén bastantes rochas por aquí. Onde pode ser isto? Unha zona de bosque, pero bueno, temos aí estrada. Creo que hai algo máis por aí. Está claro que quien fixo a foto ten que ser a persoa que aparcou aí o coche, que deixou un poquinho mal aparcado. Baixou do coche e fixo esta foto coa cámara 360. Que, por certo, isto sería un proxecto tamén para facer, mellor falalo, xa que está tamén por aquí a Dranciño, pódense facer imaxes, sacar imaxes con cámara 360, subilas a Google e despois facer o mapa. Isto é factible, provei a facelo. Este verán que sen probar se iso se podía facer. Que iso sacarlle foto a semana. Hai unha señora por aí, non? Que non a señora. Onde marcamos? Bueno, aquí sí que fostes, pareceu-vos europeo, por a matrícula seguramente, e aquí sí que a Dranciño vai seguir en cabeza, Dio segundo, a Dranciño máis próximo. Estamos en Italia. A matrícula era italiana, porque en Italia as matrículas levan unha banda azul por cada lado. Entón a matrícula é fácil identificar que é italiana, cousa que non hai en España. En España só temos unha franxa azul por un lado, pero en Italia por os dous lados. Así que estábamos aquí na foresta del Bagni di Massino, no norte de Italia. Debe ser a Lombardía, ou non sei se é Lombardía ou por aí. Marcastes en Francia e en sur de Alemania. Moi ben. Adranciño primeiro. Seguinte sitio, seguinte imaxe. Tarda un poquinho en cargar. Canta máis definición ten, máis calidade, pois máis tardará, por suposto. E a vantaxe que podemos facer zoom e podemos ver cousas con máis detalle. Bueno, aquí en 80 segundos buscar aquí o que se pode ver.
Que se pode ver por aquí. Non é fácil, as aéreas están demasiado longe do terreo onde están os letreiros. Bueno, son vistas espectaculares tamén, porque claro, desde esa altura cunha cámara boa, que teña boa definición, que é capaz de captar o que está moi lonxe. Estes mapas en Yoguese, pois esos, teñen moitos seguidores e seguidoras, ten moita xente que lles gusta, porque son imaxes un pouco especiais tamén, que tamén gozas non únicamente xogando, senón mirando a paisaxe, non? Como se fose un atlas. A ver onde marcamos, a ver onde é isto. Decía moi, sí, Norte de Europa, foi Norte de Europa, pero fostes aí Estados Unidos, ou pode parecer Estados Unidos tamén por os coches, quizáis, non? Alemania, pero realmente estábamos en... Joder, que sitio isto é? Suecia, non? Suecia... Non é Suecia continental, é unha illa de Suecia, Björnlingitesa, non sei onde realmente é isto. Pero bueno, era sueco, ou Suecia, ou Finlandia, mellor, pode ser, porque mellor é finlandés, non? Isto non. Non controlo ben esta illa. Está entre medias de Suecia e de Finlandia. De Suecia ou Finlandia, non o sei. Pero non nos imos parar agora niso, imos coa seguinte, que é a penúltima desta partida. Cuarta foto. Isto temos un campo aquí, pero este campo sí que está en bo estado, Aquí chegaron a enchente. Un campo, casas por aquí, podes avanzar aquí, permite moverse, así que unha imaxe que está conectada a outras, co cal podese mover. Bueno, aquí temos a imaxe dos mesmos campos, pero un día mellor. E a de Alan era a Suecia de antes, moi ben, vale, entón estábamos en Suecia. Parecía sueco que viña no mapa, pero non o tiña controlado esa illa. E aquí, se vos movedes, a mellor atopades unha pista interesante. Non teño nin idea. E que o deporte no que se xoga isto, imagino que pode ser, pero... Quen sabe? Quen sabe onde estamos, non sei. Onde pode ser isto? Anda. Postes Estados Unidos, quizás polo deporte do campo, pero eu creo que un campo máis que de fútbol americano debe ser un campo de rugby. E iso ten sentido, ahora mirando, claro, porque en Australia sí que o rugby é un deporte con moitos usuarios, moita xente que practica o rugby. De feito, foron campeóns, aquela famosa película de non, bueno, non me acordo moi ben, pero foron campeóns algunha vez. Australia e Nova Zelandia son equipos importantes. Era Melbourne, nas aforas de Melbourne, así que quedastes un poquinho lonxe nesta, non era fácil. Pode ser fútbol australiano, non? Que había, sí, tamén existe ese deporte, non? Tamén teñen o fútbol australiano, que creo que os campos do fútbol australiano son como ovalados ou circulares. Australia é un país tamén peculiar, non? Os seus deportes, os seus animais e o seu todo. Moi ben, Dio en cabeza, Dranciño segundo, imos coa final desta partida. A ver quen gaña. Outra imaxe aérea dunha cidade grande, bastante grande. Aquí sí que temos campo de fútbol. Bueno, aquí nos identificamos aí o campiño de fútbol. Bueno, campo de fútbol, pero sin todo. Non está completo o campo. Montañas por aquí. Isto non sei se ameaza ou... Creo que é máis ben ameaza. Mira, hai un letrero aquí que está ameazando, non? Cristo viene ya e prepárate. Está ben esta visión así tan idílica, non? Cristo viene ya. Que pasou aquí? Refixo... Cristo viene ya, en fin. Que cidade será esta,
Que cidade será? Quen acerte onde estamos, pois seguramente leva a partida. Aniversario, pon aquí, non sei que aniversario da cidade, pode ser? A ver, era Lima, estábamos en Lima. Bueno, marcaste bastante cerca, Ayacucho, marcaste aquí que en Bolivia. Bueno, ben, era a cidade de Lima, que é unha cidade, claro, moi grande. Así que estábamos xusto enriba da capital de Perú. Gio aquí tamén gañou aquí por pouquiños puntos, pero leva tamén a victoria Gio nesta, moi ben. Son 20 puntos máis, 165, 10 puntos máis para Dranciño, son 60 puntos. Moi ben, terminamos o xogo, esta foi para Gio, que está en cabeza da liga. Son as 9:05, imos seguir, como sempre, sabedes, estaremos hasta as 9:30, a eso das 9:20 faremos a partida do Battle Royale, que neste caso tamén farémola con mapas mundial, non con mapa de Galiza, porque non ten moito sentido facer con mapa galego cando estamos facendo a xornada toda de todo o mundo. Así que toca agora volver a roda, a nosa rodiña, que teño por aquí. Vou quitar cousas que teño por aquí, demasiadas cousas. Estou me liando aquí coas pestanas porque as puso onde non era. Vale, compartimos pestana, damoslle a roda, a ver que toca esta vez. Este é un poquinho raro tamén. Lugares de España, bares, a veces restaurantes, cafeterías, que teñen nomes americanos. É un pouco esta moda, que a mellor agora non hai tanto, pero nunha época nos anos 80, prácticamente en toda España, a moda era poñerlle nomes americanos os sitios. Cafetería Nova York, eso era máis normal, pero incluso cafetería Arizona, restaurante non sei que, cousas así dese tipo. Así que xa sei que parece un pouco raro, pero é o que imos xogar. Moi ben, Adrenciño, retírase Adrenciño, que seguro tamén ten cousas aí tamén que facer. Vale, cambiamos pestana, poñemos esta, buscamos o mapa de que estábamos comentando, compartimos o enlace, por se alguén quere xogar. Damos aí. Vale. Convidamos. Convidamos aí para xogar. Se alguén que entrou quere xogar, só con facer clic nesa ligazón, non hai que facer conta de nada, é gratuito, simplemente hai que facer clic aí, entrades aí, pídevos un nick, poñedes o vosso nick, e xa estades dentro e participades. Pois xogades, son 5 sitios que temos que tratar de adiviñar no mapa, marcar no mapa no lugar máis próximo posible. E se non marcades próximos, pois aquí non pasa nada, que isto non é un exame da universidade, aquí aproba todo o mundo. Este é unha maravilla. É unha maravilla. Se alguén se anima a entrar para xogar aquí con Gio, que Adrenciño se marchou, que dai Gio para xogar, damos uns segundiños para entrar. Se non, xogamos igual, aquí xogamos e falamos, que para eso tamén estamos aquí, para pasar o tempo. Hai xente que está aí dentro, pero bueno, non sei se non se anima, ou está probando, ou está observando, que tamén pode ser, para participar, pero prefire manterse como espectador ou espectadora, non se lanzan a xogar. E o divertido aquí é o xogo. Hai que facer como fixo o Gio, que esa é a segunda xornada que está participando, e animarse a entrar. Ao final, xa digo, é entretido. Eu, cando empecé a xogar por primeira vez, eu xogueses hai uns cantos a niños. Ao principio, vaste metendo, vaste enganchando, e agora, bueno, dedico un poquinho a facer estas cosas. Non xogo tampouco moito, dedico máis tempo a preparar mapas e a organizalos e buscar ideas. E xogar, xa xoga un pouco menos que xogaba ao principio. Vale, penso que ninguén se anima, ou lle ten medo aquí a Gio Rodri, porque Gio é moi bo xogador. Arrancamos, a ver que sitios aparece. Creo que entrou alguén aí no último momento, non me den conta de velo. Dicíavos, é un pouco raro este mapa, porque son sitios que teñen nome americano, pasou aquí, non sei se se ve onde está, debe ser este, non?
Sitios de España, bueno, aquí Boise, ¿no? Boise, que é unha cidade de Estados Unidos. Sitios de España, así que estamos dentro de España, dentro do territorio español, que teñen locais comerciais, case sempre cafeterías, restaurantes, con nomes americanos. E a verdade é que foi fácil facer o mapa porque hai moitísimos. Eu tive día aí Dio Ron, unha época, fai tempo que tamén lle daba bastante ao GeoGuessr. Moi ben. Tiveches aí a túa época GeoGuessr e agora estás recuperando. Casi sin querer aquí. Onde pode ser isto? Que sitio de España pode ser este? A ver. En que parte de España? Que vos ten pinta? Por as casas, por esto, por esta igrexa, igrexa que hai ao fondo. Aquí antes, claro, se fose preciso era máis fácil. Exactamente. Se houvese prefixo, pois sí. Onde estábamos? Pois estábamos cerca de Madrid, o sea que era máis ou menos nas aforas de Madrid. Isto é onde é? Aquí o mapa. Saltoume aquí isto. Saltoume unha pestaña, ou só estáme aquí facendo un pouco a broma o xogo. A ver. Gio foi a Córdoba e era en Fuenlabrada, onde estábamos, en Fuenlabrada. Pero podía ser, bueno, perfectamente, sí, máis ao sur, non? Supoño que no cinturón de Madrid, pois tampouco, non sei, non é fácil distinguir un sitio de outro, non? Temos aquí o Café Cleveland. O Café Cleveland. Ollo, cervecería bar Café Cleveland. Ollo co Cleveland, cos Cleveland Cavaliers. Podes moverte, podes mover por aquí. Hai boas pistas aquí, Hai boas pistas porque hai letreiros. A cafetería Cleveland. Incluso hai pintadas por aí. Hai grafitis ou medio grafitis. Como dicía, pois foi bastante fácil facer o mapa porque empezas a buscar, dis, haberá unha cafetería tal, Cleveland? Pois sí. Haberá un restaurante... Bueno, en Galicia tamén hai. Falo de España, pero en Galicia tamén hai sitios que teñen estes nomes e que seguro que todos sabemos de un ou de máis dun que lle puseron ese nome porque quedaba guai, quedaba comercial, e o mellor pasados eses 20 ou 30 anos, pois xa queda un pouco obsoleto, pareceme a min. Pareceme a min que despois houve máis un boom dos nomes galegos, aínda que despois dentro non haxa nada en galego, pero por fora queda bonito o nome en galego. Dio marcou, a ver si acertas aquí. Creo que esta vez hai máis pistas, realmente aquí sí. Aquí sí, aparecía por aí letreiros de Alcalá de Henares, así que estamos outra vez en Madrid, na provincia, na comunidade autónoma madrileña. Aí tenemos o Café Cleveland Café, nesta rúa de calle Los Molinos, en Alcalá. Antes foi en Labrada, ahora Alcalá, pero aseguroche que hai máis sitios, non é todo en Madrid, non é un mapa únicamente madrileño, aínda que pareza. Temos aquí cafetería, restaurante Vermont. Olliño. Era máis fácil a esta. E esta tamén creo que é máis fácil. Pero, sendo fácil... Incluso é curioso porque... bueno, se me da ir, vale. Moi ben. Pois entón non digo nada, xa, bueno, mira, xa calo. É mellor calar. Estaba pensando eu, que decías eso, digo, que quizáis incluso tamén o nome que se elixe ten que ver co tipo de negocio que queres facer, co que queres transmitir, non? Vermont, que é un estado dos Estados Unidos, do leste dos Estados Unidos, parece así como un nome que indica un sitio de calidade, non calquera cousa, non? Vermont. É como decir, por exemplo, a Universidade de Princeton, non? Ollo, tes unha cafetería que se chama Princeton, pois, lóxicamente, pois é unha cousa. Se é Arizona, pois buscas outra cousa. Buscas unha imaxe particular. Vale, moi ben, marcastes por aí. Esta zona de Sai de Baranda, por aquí, ou non, un poquinho máis ao sur, non? Conde de Casal, ou estou confundido,
Ibiza marcaches, claro, na zona do Retiro. Hai tempo que non vou a Madrid, pero cando nas últimas veces que fui a Madrid sempre collía por aquí algún hotel, porque case sempre iba a Feira do Libro, e na Feira do Libro, sitios próximos e hotéis máis ou menos asequibles, sempre collía por aquí algún hotel que hai por esta zona. E despois, por aquí chegabas pronto a Feira do Libro, que ocupa todo isto. A Feira do Libro de Madrid empeza aquí, como ben saberás ti, mellor que ninguén, e ocupa, creo que todo ata aquí. Todo isto, se non me confundo, case todo. Bueno, con que sexa isto, xa bastante. Moi ben, Ibiza, marcache, será un poquinho máis ao sur, perfecto. Moi ben. Pues está saindo Madrid, todo Madrid. Fuenlabrada, Alcalá, Madrid. Non é o pub ático, non dai que fixarse, é o bar Tennessee. O que dicíamos antes, unha cousa é chamarlle Vermont e outra cousa é buscar un bar e poñerlle Tennessee. E ollo co símbolo da porta, Olliño, saltou aquí a sorpresa. Bar Tennessee. Parece o mesmo Tennessee, Memphis, Tennessee. Memphis non sei, pero Tennessee parece. Ten un aire isto a non sei que dicir, pero travesía nobleza. Así que temos un bar aquí, al lado está o pub, o bar Tennessee, que é bastante pequeniño, bastante estreito, o típico bar, bueno, cos barris por fora aí, para tomar algo aí. Típico bar que no mellor nunha sitio tan pequeno como este, pois debe ser o centro de reunión. Mira, está por aí a Garda Civil. Cuidadiño que está a Garda Civil. O coche aparcado aí da Garda Civil. E onde está este bar? O bar Tennessee. Calle González Pisador. Vale, a toparse a bar. Moi ben. Garda Civil tamén estaba cerca. Nava del Rei. Medina del Campo. Bueno, estamos en Castela e León. Xa non é Madrid, pero tampouco estamos moi longe de Madrid. Así que parece que predomina o tipo de nome americano na zona centro de España. Imos coa última, a ver que sitios hai na última. Cafetería Texas. Agora toca o turno a Texas. E creo que de Texas hai máis dun sitio. O de Texas, recuérdome incluso en Ourense que había a sala de xogos, unha delas máis coñecida que había era o Texas. O Texas era onde estaban as máquinas para xogar. No meu tempo da infancia, que xa queda bastante atrás. Estaba o cartel turístico de Nava del Río ao lado. Mira, bueno, non o vira eu. E agora aquí onde estamos? Onde está o Café Texas? Café Texas. Desayunos para llevar. A marca de cerveza tamén a veces pode ser unha boa pista, porque hai marcas que predominan tamén máis nunhas zonas que noutras. Bueno, temos aí tamén pista, así que nas cidades é máis fácil. E en España, pois máis aínda, claro. Este no mapa, mira, para a xente que está por aí que podía intentarlo, seguro que algún dirá, bueno, se isto eu sei onde é. Pero non aproveitar esa oportunidade de saber marcar. Non é tan fácil como buscar e agora marcar aquí no mapa. Era en Gijón, e Gio marcou aí en Burgos, pero bueno, tanto ten para o que o sentido da xoga. Parecía por aí un letrero que poña Gijón. Estábamos aquí no Café Texas, bastante cerca do campo de fútbol. Estamos ao lado do Molinón, do mítico campo, Molinón, perdón, que xa se chama Molinón Enrique Castro Quí, o nome completo do estadio do Sporting, e aí está o Café Texas. Así que a xente seguramente vai ao café, tomar algo, e despois, ou antes, vai o partido do Sporting. Moi ben, Gio, sumamos aí os puntos para Gio. Os 20 puntos de Gio son 185 puntos para Gio, que basicamente se acabantase. E imos coa última partida e despois facemos o Battle Royale. Se non habendo xente, pois seguramente o Battle Royale non dá para máis roldas, pero facemos a última partida normal
E se hai máis suma, pois facemos o Battle Royale, senón xa o deixamos, sumamos a puntuación igual. Vale, Rodiña, onde está a roda? Aquí. Vale, aquí están amarelos que xa xogamos, seguimos co cuarto mapa, a ver que sai. Vale, este é un mapa meu, de Blue Map, é un mapa todo de mundial como todos os demais, pero son lugares cerca da costa, son lugares nos que aparecerá o mar, así que son lugares costeiros de calquera parte do mundo. Pensamos o interior e buscamos zonas de costa que van a aparecer no mapa seguinte. No mapa seguinte, agora cambiamos aquí, buscamos este que é meu, xa o fixen hai tempo, chameille así, por poñer un nome rápido e conciso. E comparto por aquí, pois alguén máis quere entrar ou pode entrar. Moi ben. E arrancamos, vai ser a última partida seguramente desta xornada, da segunda xornada da Liga. Adranciño marchou que tiña cousas que facer. Imos ver que sitios hai. Exactamente, Gigi. Permite tamén facer eso aí o Yogues. Antes, ao principio non permitía, pero agora, bueno, están facendo moitos cambios últimamente, xa están tratando de darlles impulso ao xogo, e foi cambiando moito desde que empezou. Imos ver que sitios aparecen, a ver. Que sitios aparecen aquí. Como digo, sitios de costa, tamén en moitos casos serán imaxes aéreas, pero sempre na costa. E este é un sitio espectacular, porque aparece aquí un pabillón que parece unha nave espacial, parece un ovni que acaba de baixar de Marte. Unha autoestrada con bastantes carrís, cidade grande, aí tamén vemos outra construción, unha torre tamén bastante chamativa, é dicir, podemos coñecelo ou non coñecer este sitio. Eu non me acordo moi ben de que sitio é, a verdade, pero non é por falta de pistas, non é por falta de cousas na foto. Hai de todo. Este pabillón, bueno, aí ves un letreiro, pero non se ve moi ben. Estas casas, como no mapa de antes, os mapas con imaxes de dron, pois hai moitas cousas que se poden observar. A ver onde marca Gio, a ver se queda cerca do sitio. A ver que lugar é. Marcaches en Australia, Sydney marcaches, podía ser Sydney, pero estábamos en San Petersburgo, case sí, verdad? Mais ou menos. San Petersburgo, visto desde aquí, é o estadio de San Petersburgo, claro, un estadio pechado, o estadio de fútbol en San Petersburgo, pero é pechado, como tantos que están facendo agora, non? De estadios de fútbol, pero que desde fora, claro, xa o aspecto, sobre todo se unha vista aérea, pois eu pensaba que era un pabillón de deportes ou non un campo de fútbol, non? E aí temos aí, bueno, esa zona de San Petersburgo, a ponte que se vía era esta, a cidade de San Petersburgo. Antiga capital de Rusia. Foi capital de Rusia durante bastante tempo. Vale, primeira imaxe, San Petersburgo. Gustaría ir un día a San Petersburgo, nunca fun, pero é un sitio que me gustaría ir visitarla unha vez. E agora estamos noutra que tamén ten mar, por eso está no mapa de Blue Map. Parece aquí... Hai moito autobús, pero non se ve moi ben aí no autobús que pon, ou si. Algo se ve, algo se pode ver por aí. Bueno, hai mar e hai unha zona de porto, hai moitos barcos, moito autobús, moito barco. Hai aquí como unha fortaleza, coches aí aparcados, as casas, hotel de 2 estrelas, algunha cousa máis por aí, bandeira, creo que hai unha bandeira por aí. Bueno, non está mal, esta imaxe dá para facer conxecturas de onde pode ser.
de onde pode ser, por lo menos de que país pode ser. Foches a Túnez, que tamén aparece no Lloguese, ten esa cobertura, pero era Marrocos. Creo que a miña bandeira vermella, que debía ser a bandeira de Marrocos, estábamos en Tánger. Tánger, grande mesquita de Tánger, desde aí visto o porto de Tánger. Por eso que os barcos que fan Tarifa, ¿no? Hai unha liga aí, Tarifa, Tánger. Estábamos no norte de Marrocos. Túnez, claro, tamén é parecido. Tamén é parecido, incluso pues, orientado igual. A mesma orientación. Moi ben, era Marrocos. A ver que sitio marítimo aparece agora. Bueno, aparece unha praia, como se esa así, non hai moito máis. Praia, letreiro que vemos medio de lado, unha especie de tela de campaña, outra vez moitas palmeiras. Hai como un pantalán aí. O que pasa é que está a auga, a marea está ben baixa. Para ir ao mar tamén hai un dique por aquí. Onde pode ser isto? Un neno con unhas cores aquí moi chamativas, moitos nenos xogando. Que parte do mundo será esta? As letras debían ser unha boa pista, pero non se distingue moi ben. Aparte porque creo que non están ao revés ou están... deben estar ao revés, claro, deben estar vistas desde o outro lado. Que estou pensando. Deben estar vistas non da parte do mar, porque está ben visto do outro lado según chegas á praia. Aí... Pues era, bueno, fuiste bastante cerca, Malasia, Indonesia, estamos aquí en Pantai, algo de Pantai, era lo que ponían el letrero, ¿no? Pantai Inda, sí. Visto, lido al revés, ponía esto de Pantai Inda. Pantai Inda, esto es Indonesia o Malasia, porque tengo una parte que Indonesia, Malasia, Akbar Royal, esto en Aymase Fisa, desta parte que esa, digo, non a controlo moito, porque sei que hai unha parte aquí que aparte aquí está Brunei, aparte de Brunei hay esto que creo que es Malasia y esto es Indonesia, ¿no? Malasia creo que esta parte de aquí. Malasia ten esto, está Singapur. Esto es un poco lioso. Malasia, esta parte aquí es Singapur, que es un país distinto. Y aquí está Brunei, hay Malasia tamén e Indonesia, creo que é así. E Indonesia tamén, bueno, pues entonces nada, teño que poñerme a estudar esa parte desta parte do mundo porque non a controlo moito. Moito, para este non me importa moito, pero cando eu xogo dos países destes dos streaks, tens que marcar ben o país, se te equivocas, pois fastidiársela. Moi ben, era o sureste asiático, marcaches aí Malasia, está bastante cerca. E aquí temos outra praia, este é un mapa tamén que temos praias do mundo. Aquí podeste mover. Praia, ollo, praia castelos de area ou figuras de area, que hai que ter unha paciencia. A xente que se pon na praia é capaz de facer estas cousas. E non únicamente paciencia, ter paciencia e ademais estar disposto a admitir que é un traballo efémero que non vai durar, porque cando facemos algo así, non sei, temos o desexo, creo, case todos, de que perdure, non? É complicado que perdure. Así que facer algo así e que non perdure, hai que ter a pel de outra maneira. Pero gracias a eso creo que temos pista aí. Se non nos confunde, se non nos mintes a pista, pode axudarnos a saber onde pode ser. Hai un estadio ali ao fondo bastante grande. Así que quizáis é a mellor pista da imaxe. Quizáis. Era o que aparecía aí, non? Aparecía Durban.
foches a Mombasa, pero creo que na area, neses castelos, según aparecía, poña Durban. Entón, debía ser aquí na cidade de Durban, en Suráfrica, e o que se vía ao fondo debía ser o campo de fútbol aquí. Xogou España un partido do Mundial do 2010, creo que xogou contra Portugal, creo. Partido España-Portugal, e gaña España 1-0 a Portugal. Creo que foi aquí en Durban, na cidade de Durban, Suráfrica. Moi ben, era África, eso sí. Imos coa última. Non o viches aí, non te paraches a mirar aí. Bueno, pois imos coa última. Na última, que se ve aquí? Vemos pedra, moita pedra. Pensei que era únicamente pedra, porque ao principio así, pero se xiras, tes algo máis. Hai unha muller aquí sinalando aquí uns cactus, e temos unha cidade, bueno, que ten o seu tamaño, con os edificios aquí altísimos, no medio, pero non sei onde pode ser. Non sei que sitio pode ser este. Aquí temos o mar. O mar. Bastantes casas aí grandes, amontonadas. Supoño que é bastante turístico. Isto ten pinta como de hotel, non? O de hotel ou de algo semellante, este de aquí. E estos meus tamén. Que máis vemos por aquí? Que máis se ve por aquí? Pois eso, chalets, adosados, hai moitos, ou bastantes polo menos. Sesa que Sesa parece unha cidade turística do país que Sesa, debe ser unha cidade bastante turística, en pinta de turística. Pois estamos en España, eu non identificaba España, identificaba Tenerife, aquí non controlo nada, los cristianos, eran los cristianos, visto desde aquí, desde o alto, Playa de los Cristianos, por eso con razón eran hotéis, non? Arona, Gran Hotel, non sei que, Hollywood, outro tamén para o xogo de antes, de nomes americanos. Pois eso, claro, moito apartamento, moito hotel, notábase que era un sitio bastante turístico, así que moi ben por ti, que tiñas aí controlado que era Tenerife, marcates aí de Tenerife aí un pouco o show. Moi ben, pois xogo terminado, 20 puntos máis para ti, para Gio, 185 máis os 20 son 205, sacas aquí vantaxe, aproveitaches tamén a oportunidade de hoxe para somar puntos. E son as 9:30, non imos facer parecía che grande para Canarias, pero mira, claro, parecía grande para Canarias. Eu Canarias aquí, a verdade, nunca estive en Canarias, non coñezo Canarias, non sei se ti estiveches, nunca me decidín a ir a Canarias, que non é por nada, seguramente ten cousas interesantes, pero non sei, nunca se deu a oportunidade ou o plan de ir ás Canarias. Así que, para min, cero coñecemento en Canarias. Non sei distinguir unha illa de outra, en Tenerife das demais, non son capaz. Así que, ben por ti. Sumamos os puntos do Battle Royale, en que non o fagamos, porque tamén sería o susto, sumámolos. Así que acabamos aí a xornada con 235 puntos para Gio Rodre. Sumaches os puntos, eran unhas partidas, a Drancino tamén sumou puntos, 60 puntos na xornada de hoxe. Así que eses son os cambios que vai haber na clasificación. E o xoves que ven, que 26, pois volvemos a mapas galegos. Facemos ese alternativamente. O de hoxe tamén valeu de experimento, de comprobar que a veces, bueno, os mapas de todo o mundo pois teñen a súa dificultade cando aparece un lugar pois de Indonesia que, vamos, nin idea de onde pode ser. Pero bueno, tamén é a súa graza. Os galegos son máis da casa e pouco a pouco ímoslos identificando entre nós. E nada máis, con iso rematamos, que estamos un pouco fora de tempo. Grazas por vir, grazas Gio por estar aquí, agradezoche moito que pases por aquí, e se o próximo xoves tes tempo, pois eu encantado de que pases a xogar outras partidas e a xogar máis puntos tamén, que todo conta. Un placer, cóidate moito, vémonos os xoves que ven á mesma hora de sempre, 8 da tarde, ou noite xa, xogando mapas galegos, xa pensaremos con que mapa empezamos e que mapas iremos facendo según a roda vaya dicindo. Así que nada máis, un saúdo e vémonos na seguinte.
Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela.